cousa empezou porque o ano 2006 era o ano da ciencia, entón a Fundación Española para a Ciencia e Tecnoloxía normalmente saca unhas convocatorias para a divulgación. Ese ano sacaron unha convocatoria especial e eu o que propuxen na dirección do centro é facer algo, digamos, formalizar algo que xa algún de nós levábamos facendo moito tempo. Bueno, os que tiñan relación con artistas ou con escritores ou poetas, que eran eses intercambios de xente que está buscando coñecemento por diferentes vías, uns a través da ciencia e outros a través da arte. Bueno, propuxen aquelo, aceptaron, entón montamos o proxecto e pedimos os cartos, que foi o que permitiu facer. A idea era esa, explorar o coñecemento entendido como unha representación mental que é capaz de ser transferida dunha mente a outra mente. E xa cando vamos unha representación mental, xa estamos falando do que fan os artistas, e cando falo de artistas e cando falo en esta ponencia de artistas vou falar tamén de artistas literarios, e os científicos, que tamén necesitamos facer representacións mentais, que poden ser unha ecuación, unha gráfica, unha idea. Bueno, eso é diferente que o pensamento. O pensamento non é transferible, que a diferencia que se entende por coñecemento que podes, de alguma maneira, chegar a outra mente. O pensamento pode non ser transferido, é unha cousa que pensamos non ten transferencia. Bueno, como dixen, estes foron os que puxeron os cartos, logo eu fui a petar algunhas portas, eran tempos vos, hai que decirlo, entón fui co proxecto Ánxela Bugallo a Xunta, fui a política lingüística para que me pagaran, deran algo para tamén as traduccións, fui petando en todas as portas. Estaba Pablo Carrera, de director do Museo do Mar, que facilitaba tamén moitas cousas, porque Ánxela Bugallo enseguida dixo isto pode dar para unha exposición, en principio iba a ser un libro, pero fixemos o libro e a exposición. Eran, digamos, os tempos un pouco de vacas gordas que había máis posibilidade de facer estas cousas. Bueno, que é o que pretendíamos facer con estes diálogos? E vou sacar algunhas notas dos temas de exploración. Bueno, non só que algunhas veces falando con Fernando, que tiña moitas conversas con ele, digamos que foi un pouco tamén iniciático desto, eu dicía, mira, cando hai cousas que están nos laboratorios que estéticamente son máis interesantes que cousas que ves, algunhas cousas que ves nos museos de arte contemporáneo. E a idea sería unha imaxe científica, un obxecto científico, unha vez que descontextualiza, adquire unha carga metafórica e poética moi importante. Entón, eso era un tema de exploración. Outro tema é as linguaxes, cal é a linguaxe científica e que linguaxes emplea a arte, a intelixibilidade da ciencia, que seamos capaces de entender o que nos está transmitindo frente ao arte que pode ser comunicado sin necesariamente entenderse, os modelos de representación e os procesos, que en ambos casos teñen moito en común porque hai que experimentar, hai que explorar. Bueno, isto non pretende ser algo teórico, pero metín algunha nota. Como falei, falamos entre a ciencia que ten que ser intelixible e a arte que ten que ser comunicable, pero non necesariamente intelixible. É algo que me gusta a min, que é o que chamaba, porque xa non está, Jorge Wagensberg, ao principio de comunicabilidade e complexidades inintelixibles. Ele postulaba que unha cousa non tiña que ser... Bueno, supoño que todos aquí podemos estar máis ou menos de acordo, que non necesitamos entender unha obra de arte para que esa obra provoquenos emocións, coñecemento, etc. Entón, a ciencia, digamos que as aproximacións son a partir da complexidade, que é infinita, pois temos que fragmentala. Vamos a sacar de aí o que consideramos que é relevante ou que nos interesa a nos separar. Se non a segmentamos, é imposible abordar a complexidade en conjunto, tanto na arte como na ciencia. Entón, ese fragmento, a partir dese fragmento, nos facemos unha abstracción para poder interpretarlo, que pode ser un poema, unha ecuación, que ten
sacar o fundamental. Unha ecuación ten os términos fundamentales que explican o máximo co mínimo de contido, non? E isto na ciencia ten que ser necesariamente objetivable. A ciencia para poder comunicala, o receptor coñece o marco referencial, que é a disciplina, e coñece a linguaxe. En eso tamén fago un inciso, porque a veces como científicos pensan que todos os científicos coñecemos todos os marcos da ciencia. A mí me falas de mecánica cuántica e eu ese marco non o coñezo ni en esa linguaxe, e teño posiblemente a mesma, para min é igual de inintelixible que para calquera outro que non este na disciplina. Entón, a ciencia precisa que entre quen comunica e quen recibe exista un marco e unha linguaxe común. Por outra parte, ten que ser objetivable e necesita un método. Hai unha hipótesis, hai uns experimentos, validas ou refutas a hipótesis, que é o método científico. Podes explicar e chegar ao coñecemento. A arte non é objetivable, non necesariamente intelixible, pero si é transmitible e ambos chegas ao coñecemento, que fundamentalmente é afrontar o medo que non coñecemos ou ir avanzando, e ambas producen goce e emoción. Hai unha xente na ciencia non o ten tan claro, pero a ciencia tamén produce emoción. Algúnas pequenas diferencias tamén é que, como dixen, a ciencia precisa un método de validación, a arte non precisa, non existe, non é validable, se basa na sinceridade do artista. A ciencia é objetivable, a arte é subjetiva, a ciencia é corroborable e falsable, a arte non, necesita ese marco, esa linguaxe establecida, e a arte crea a súa propia linguaxe, e a ciencia ten que ser unívoco, o que ti queres comunicar, e a arte polisémica, depende quen vai a recibir esa información, vai comunicarlle unha cousa ou outra. Bueno, volvemos ao Neuston. O Neuston, escollimos o Neuston como nome do proxecto, porque é como se denominan os organismos que están na interfase no mar ou nos lagos, na auga, entre a auga e o aire. Nas interfases, ou nos sistemas que non son homoxéneos, é onde se producen, en xeral, as cousas interesantes, as fronteiras, onde se atopan diferentes situacións. Aquí hai unha situación de luminosidade, gradientes de luminosidade, gradientes de temperatura, interfases gaseosas, e todo eso provoca que os organismos que se poden adaptar a esa diversidade teñen unhas ventaxas ecolóxicas que lles permiten competir. Bueno, pois esa metáfora dese mundo de fronteira, onde son situacións moi diferentes, pois é a que queríamos nos transmitir en esa fronteira tamén, en este caso, en vez de agua, aire, arte e ciencia. Bueno, isto foi un termo definido por Naumann en 1917 e engloba moito tipo de organismos. Poden ser larvas de peixes, poden ser insectos, poden ser... A ver, como é isto? Sí? Sí. Vale. Moi ben. Como se fixo o proceso? Bueno, pois empezamos por convocar a xente do instituto, a ver quen quería participar. No caso dos científicos, digamos que foi unha convocatoria aberta, e 15 dixeron que sí, que eles querían participar. Para o caso dos artistas, fixen eu, na maioría dos casos, o comisariado. Fun pensando, bueno, pois vou non poñer con tirar de xente que coñecía como Fernando, ou non sei se nos coñecíamos, a gente coñecía, bueno, Gonzalo ainda non, ou non me acordo, bueno, non sei, pero fomos tirando. E houve outros que espontaneamente, cando oíron falar, dixeron, pois nos gustaría facelo xuntos, porque xa estamos tendo algunhas conversas, como foi Murado e Víctor Vaqueiro, que xa se coñecían de facía moitos anos, ou Rosa Aneiros e Santi Pascual, porque tamén, bueno, se levan falando de intercambiando, e aparte me parece que
teñen lazos familiares. Os outros fun eu petando as portas, chamando a xente, que tamén teño que decir que vivimos un entorno moi favorable a estas cousas, ou polo menos eu o sentín así, porque petei en portas de xente que eu non coñecía de nada, propuxen a idea e enseguida dixo que lle interesaba. Eu, por exemplo, Miguel Anxo Prado, que eu non sabía como chegar a él, eu quería que houvese multiplicidade de linguaxes e dixen, pois hai que meter o cómic. O único que fixe foi mandar un mail á produtora, porque producira daquela De Profundis, eu tamén vira De Profundis e pensei, está metido no aspecto mariño, vai que interesar a cousa, pero ele andaba facendo películas en Estados Unidos, andaba, bueno, pero de repente mandoume un mail dicindo, me interesa a cousa. Eu digo que bueno, eu penso que temos a sorte de estar en ou non sei se por solidaridade ou de algún xeito nos permite ser favorables a ter estas colaboracións. Bueno, entón eu pensaba empezar polos poetas, pero vamos a empezar polo tándem que fixemos Fernando Casás e eu, porque eu tamén fixen dos tándems. Entón, Fernando, se queres vir a falar comigo do tema... De maneira ninguna. Non? Bueno, eu falo... Si, unha ironía de Fernando. A ver, outra... bueno, olvidei dicir... Cando lle propuxen aos científicos que explicaran o traballo aos artistas, algúns deles empezaban a facer... Bueno, explicando unha forma, intentando cambiar a linguaxe. Eu dixen, non, ten que ser a linguaxe científica porque a mí me interesa explorar esos asuntos. Entón, o que lles pedín foi, tedes que escoller unha publicación científica que teñades publicada e unha imaxe desa publicación, esta é a miña, e a publicación é en inglés, estaba en inglés todas, que é o idioma que se publica mayoritariamente na ciencia. Traducimos o resumo, o abstract, o galego, e foi o que lle mandamos ao artista e dixo, mira, ti vas a propóñote que traballes con este científico, mándoche o resumo traducido ao galego e logo vos poño en contacto, vos falades, discutides, houbo artistas que viñeron aos laboratorios, científicos que foron aos estudios dos artistas, houbo que traballou por correo electrónico, nas casas, nos bares. Logo vamos a ver unha pequena audiovisual que recolle todos os intercambios, e a partir de aí o artista facía unha proposta que non tiña obrigatoriamente que ser de nova creación, podía ser algo que xa fixera, pero que tivese algunha relación ou que sentise que podía dialogar con ese traballo. Entón, claro, a reacción moitas veces dos artistas era cando lle mandabas ese párrafo, dicir, eu desto non entendo absolutamente nada. E dicir, bueno, pues eso é o inicio da conversa. Entón, no meu traballo con Fernando, que xa tiñamos conversas de ciencia e de arte, eu escollín este traballo que se titula Efecto probiótico in vivo da cepa Rosobacter 27.4 fronte a infeccións de vibrio Listonella anguilarum en larvas de rodaballo, Scophthalmus maximus. Bueno, isto é un traballo que facíamos con unhas bacterias que protexen, probióticas, que protexen aos rodaballos de infeccións de vibrios, e entón eso permite reducir o uso de antibióticos e ter uns cultivos máis, digamos, saludables e máis ecolóxicos. Entón, con Fernando, veu ao laboratorio, eu leveino a visitar a microscopía electrónica, porque, bueno, estos son cortes histolóxicos onde se ven as bacterias. El non salía de casa, machacando. Fomos ao CACTI na Universidade de Vigo a ver o microscopio electrónico, observamos estas tincións que facíamos nós, porque unha das técnicas que usamos para tinir as bacterias é usar pigmentos fosforescentes. Entón, aí tiñamos tamén un punto de encontro, digamos, formal. Aí pode falar Fernando e cambio a diapositiva do traballo que se fixo.
vou me separar deste senhor porque é uma companhia complicada. Você sabe que me levo muito mal. Cuidado. Me levo muito mal com peso. Me parece interessante esta história porque representa bastante, creio que, uma dúvida que temos todos. Não? Então, estou fazendo uma tese e pido a Pepe, por favor, que me ajude vou chamar de tradução do que seria o texto em castelhano. Eu escrevo a tese em português, em brasileiro. Então, se chama Arte Cosmos, o inconsciente como viajeiro. Eu parto do princípio que não houve Big Bang, que não houve a explosão da matéria, que não houve a concentração da matéria num grande de areia, mas sim que houve a implosão do inconsciente. O inconsciente que ha generado o universo. Bueno, a tese ha sido sobre isto, a tese ha sido muito bem recebida, e isto é uma coisa que parece que nos separa, digamos, da ciência. Não é verdade. Nos separaria da ciência porque a partir sempre a ciência ha tenido como princípio que tudo tinha que ser empírico. Pero exatamente a ciência nunca foi feita de resultados empíricos. Sempre houve, pois, digamos que certo arreglo entre o que seria, digamos, a razão e aquilo que podia ser levado a cabo. Tanto é assim que a física quântica, que tampouco sei demasiado, e não sei nada, e seguramente muito menos que Pepe, que não podes fazer uma prova empírica sem que esteja presente uma persona. Se esta persona está presente, cambia o resultado do que seria o resultado empírico de um processo, de uma relação com a física quântica. Bom, evidentemente que aí podemos já começar a mirar que nem todo se comporta de uma maneira tão dura quanto sempre imaginamos que podia ser, digamos, a física. De maneira que eu sou um defensor da ciência, mas sou um detrator da ciência também. Não creio demasiado na ciência. Eu creio que a ciência vai por detrás da natureza. Se vai por detrás da natureza, vai consequentemente por detrás da própria arte. Quem ha inventado tudo ha sido a natureza. Não é a ciência que ha inventado nada. Veio a natureza e estuvo presente. Tudo que está resolto na vida, exatamente está resolto pela natureza, não pela ciência. E o que a ciência tem que descobrir é exatamente adaptações que tem que fazer em relação a poder interpretar o que a ciência já fez há milhares de milhões de anos. Bom, dito isto, eu começo a trabalhar exatamente com a natureza. Vivo nos trópicos e a natureza, para mim, é uma situação desacralizada, mas ao mesmo tempo se transforma em sacralizada, porque, digamos, um galho retorcido é um galho que tem sua própria função. Quando falo de desenho industrial, que é a adaptação do produto, que seja da máquina ao homem, eu miro que realmente este galho, esta rama retorcida é perfeita, é totalmente funcional, é totalmente supervivente, é totalmente a totalidade. Não há, digamos, uma tecnologia que é um produto da ciência, mas um produto distorcionado da ciência. Posso explicar mais tarde porque é um produto distorcionado da ciência, a minha maneira. E quando começar a conhecer pessoas como sem ter nenhum sentido de contato, como poderia ser, digamos, Mário Schember, que em 1963 me disse que o planeta vai passar o que está passando hoje. Não? Então, toda a questão relacionada com o raciocínio, para mim, é uma situação não só agressiva, como embalde, porque realmente conseguimos construir um inferno dentro do próprio paraíso. O paraíso já existia, sempre ha existido, mas viemos os humanos e o conseguimos estropear de uma maneira catastrófica, de maneira que não tem arreglo. Quer dizer, há 14 anos eu me levo com pessoas de fora, científicos, que me comentaram que há 14 anos o processo de escaleira da própria
a natureza não tem retrocesso. Se paráramos o planeta todo, hoje ele seguiria em seu processo definitivo. Não o planeta, sim o humano, e seguramente a vida que conhecemos como tal, mamíferos, pero isto chegaria aos organismos mais primários. Bom, eu peço, digamos, a exponer raízes, não sei o que mais, então me parece que é uma coisa muito, digamos que, como poderia chamar, pretensiosa da minha parte, exponer algo que já existe de uma maneira total, não mesclada com a terra, mesclada com o sentido da sobrevivência, porque está dentro da terra. Isto não tem, então me encontro um pouco raro quando me chamam e eu ensino coisas que existem, não há nenhuma novidade, só o que desubico, mas não sou consciente do processo de desubicação quando eu tinha 18 anos. Então, estudei mais tarde com toda a situação relacionada com o discurso da arte contemporânea, isto já vem de uma certa maneira desde a arte moderna, pero então começo a acrescentar algo a estes elementos naturais e percebo que isto é realmente uma situação muito burra, muito estúpida, porque qualquer coisa que possas agregar àquilo que já existe per se, não tem sentido, é um processo decorativo. Então, começo a buscar coisas que poderiam, digamos, escapar deste processo e vou em direção às madeiras comidas por as termitas. E quando começo a mirar que as madeiras comidas por as termitas é a representação mais fiel do que poderia ser o universo, estas cavidades, estas coisas que estão assim, e toda a história. Falo do universo, que será aquilo que conlleva tudo aquilo que conhecemos, incluso partes desconhecidas, porque como temos a ideia de que o universo é infinito, e assim eu creio, se vai expandindo, está em expansão, e quem, para mim, leva isto é o inconsciente, não a matéria. Pero mais tarde descubro que existe matéria oscura, energia oscura, então as coisas começam a quadrar perfeitamente para mim em relação ao que penso sobre a natureza, o que é a arte e o que é o cosmos, porque tenho uma relação muito direta nos campos perdidos de América, onde não há luz artificial, e me conecto com isto e tal. Bueno, cada um tem a sua subjetividade. Então, estes troços de madeira comidos por la termita são túneis e mais túneis e tal, e começo a fazer exposições sobre exatamente isso. E começo a mirar que é uma história, digamos que um pouco aburrida. Mais tarde faço um processo psicanalítico de muitíssimos anos, miro que a situação do inconsciente exatamente se quadra dentro deste sistema que poderia ser o desconhecimento absoluto daquilo que fazemos e que vem, digamos, a ciência exatamente para, digamos, que dar nomes a situações que são desconhecidas, que a ciência para mim, e perdona Pepe que é científico, vem para tentar decifrar aquilo que não entende. A ciência é muito, a natureza é muito explícita, só que nunca tivemos capacidade de entender exatamente o que estava nos comentando, digamos que a natureza. Bom, entramos por aí, mais tarde conosco a Jorge Wagensberg, que me faz também um texto sobre uma exposição que fiz. Jorge Wagensberg estuvo em Amazônia, isto lhe ha modificado um pouco a sua... É um físico duro, mas ao mesmo tempo um poeta. Então, para terminar e não vos dar mais a lata, quer dizer, a questão da física quântica não há que entendê-la. Basta mirar o que escrevem os artistas, os poetas, ver como se dança, ver como se toca música, e aí está presente todos os fundamentos da física quântica, com perdão de Bohr, de Schrödinger, com as pessoas que são os pais desta última rama. Última rama que não parece que é a última rama, sempre haverá uma rama, não? Há um livro levado a cabo por George Steiner, em Portugal, onde pergunta, diz, e a ciência tem limites? Esta é a questão, é quando contratam
a Gulbenkian de Portugal contrata a George Steiner para levar a cabo esta pergunta. A ciência tem finitude? Há um momento para que se termine a ciência? Se dá por acabada? Chegou hasta aqui? Está em seu limite? Bom, se cria há uma publicação sobre isto já de bastante tempo, e a raiz disto se criam respostas de situações com vários conceitos relacionados com isto. Queridos amigos, muitas graças e perdonar a minha estupidez em relação à vida. Gracias, Fernando. Bueno, pois en ese contexto este Ouvindo Estrelas que vedes aquí era unha obra de Fernando que tiña Perdón. Então, isto está feito malamente por mim. E Pepe acaba descobrindo que há uma célula, não sei o que mais está. E eu lhe digo que isto está feito antes disto, só que isto tem alguns milhões de milhões de anos, e isto tem, pois, quantos anos? 20 anos. Há uma outra história que poderia me alargar, estou de broma, pero podia me alargar sobre esta... No se pode ampliar a... No, bueno, no, porque non sei. Sabes que pasa? Isto, quantas faces? Diz, fago 2, 3, 4, não vou fazer... O que pasa que vai pedir, vamos a ver. Vou fazer... Isto é un traballo que fixera... Vou fazer 150, não? Vai tal. Eu estou convencido que isto chegaria aqui em algum momento. Coincide que o que podíamos chamar de irreal, que seria o que somos nós, com a realidade mais absoluta, que é o que está visto dentro do microscópio, chegaria num momento que esta aqui seria exatamente igual aqui, por uma questão de sincronicidade, que é um término que desenvolve Jung, onde as coisas acabam se acoplando, mas não se acoplam pela razão, se acoplam por sistemas muito variáveis. E Jung ha desenvolvido isto por questões... bueno, ha sido, para mim, o grande psicanalista do século XX. Bueno, pues... gracias, Fernando. No sé ahora cómo se vuelve a esto. Bueno, esto... non sei se quedou claro, pero isto é unha imaxe microscópica. Bueno, pois gracias, Fernando. Entón, agora volvemos... ou pasamos aos poetas. Houve 4 traballos de poesía que os vamos a revisitar agora. O primeiro é o tándem que fixo a Antonio Álvarez Alonso, un investigador que desgraciadamente xa non está con nós, que é un excelente investigador, que traballaba con modelos matemáticos, e Pepe Cáccamo. Eran dúas persoas que sabía que iban a entenderse moi ben, e fun eu que propuxe ese tándem, e Antonio, cando eu lle propuxen aos investigadores que mandaran un traballo, mandoume este, que se de título Estabilización de patróns inhomoxéneos nun sistema reacción-difusión baixo incerteza estrutural e paramétrica. Eu pensei, isto solo pode ir a un poeta, porque con este título ten que ser un poeta capaz de recibir esta e intercambiar isto, porque isto viña acompañado da imaxe que selecciona él, que son imágenes digamos unha instantánea de un proceso que representan eles dos procesos de difusión, de reacción-difusión, con diferentes cores que dan diferentes valores, e que finalmente o que falábamos antes, para nós isto é unha obra de arte que só ten sentido se coñeces, se tes as referencias de como se interpreta isto. Entón, Pepe vai ler o poema e vai falar un pouco da súa experiencia. Sin micrófono. Bueno, pues, boas tardes. Para min, ademais do placer e da oportunidade que foi traballar en este diálogo entre ciencia e arte, ciencia e literatura, pois, e o resultado final, co poema, a exposición e o libro, o máis interesante, o que lembro con máis placer, é o meu encontro con Antonio.
a miña amizade que naceu entón con Antonio, que desgraciadamente non pudo continuar porque Antonio morreu moi novo e foi unha enorme tristura a súa desaparición. Pero cando Pepe me dixo tes que ir ao Instituto de Estudos, nunca sei se pesqueiros ou mariños. Era Pesqueiras, ahora en Mariñas. Pensei que iba a encontrarme con algo, con un obxecto, con un bicho, con un experimento, ¿no? Y de repente entro en unha habitación donde só había ordenadores. E Antonio. E digo, e aquí que facemos? No, te vou explicar. Entón me explicou isto, leume isto, que acaba de decir Pepe, estabilización de patróns inhomogéneos nun sistema de reacción de difusión baixo incerteza estructural e paramétrica. Vale. E explícame isto, explicou, non entendín nada. Explícame outra vez, entendín menos. O sea, 3 veces, e a terceira vez deixa, non intentes explicarme, vais aí o poema igual e tal. Entón decidimos facer un poema onde, partindo dese texto, que podíamos chamar o hipotexto científico, e, bueno, unha certa ironía, como veredes, elaborar un novo discurso tan inintelixible como del. O curioso é que cando yo pasei a él o meu poema, él sí o entendeu. O experimento él non o entendí, pero él sí entendeu o meu poema. E aí entramos no territorio que antes quedaba para un debate moi bonito sobre o que falaba Pepe da inintelixibilidade da arte frente a obriga que ten un científico de facerse inteligible, polo menos de traballar con linguaxes racionais. Que acontece? Que realmente Antonio non entendeu o poema, porque os poemas non son para entender. Estamos en territorios moi diferentes, non? O territorio da pura emoción, da pura intuición, da transmisión de sensacións, por exemplo, na arte e na poesía, e, en cambio, si podemos, acceder á inteligibilidade racional da ciencia. Teño a experiencia de leer textos científicos absolutamente herméticos, atreverme a iso e disfrutar igual. Quero decir, eu li, por exemplo, a Hawking. Dos libros de Hawking entendo, en sentido racional, entendo un 20%, pero o resto sigo lendo porque disfruto con esa proposta desas linguaxes herméticas que son enormemente seductoras. E en ese territorio sí que a literatura, a arte e a ciencia sí que se aproximan, porque hai unha zona da ciencia que é inasequible para nós desde o punto de vista racional, pero que é enormemente contagiosa, por decirlo así, apaixonante polo propio discurso, pola propia construcción, é dicir, digamos, a parte estética da ciencia, por decirlo algo directo. Bueno, isto nos levaría longe. Entón, eu escribín este poema. O poema se titula Reacción-difusión do poema en presencia de incerteza. Sei que o poema nace e medra na espiral dunha interrogación, sempre en presenza de incerteza, e o rumbo expansivo de ondas regulares actúa como os latexos do corazón do mar, como os disparos do sistema neuronal do lume, en progresión non linear de reacción-difusión. Nace o poema dun núcleo situado no paradoxo das extremas da luz, da punta de agulla dunha célula líquida de memoria, e medra en espellos do seu propio ser multiplicado en fugas e difunde en expansión a cerna extraña das orixes. Descoñezo a ecuación capaz de apreixar a sorpresa dinámica dos sinais espazotemporais do poema. E sei que non hai fórmula que permita estabilizar frontes en movimento inesperado, cadeas de reacción-difusión. A imaxe que se alimenta de imaxes, a palabra devoradora de ecos, a música produtora de música. A norma natural do poema é a quebra en espiral, o signo de interrogación. Bueno, logo intercambiamos un par de cartas, Antonio e eu, seguimos falando un e outro da reacción-difusión do poema en presencia da incerteza, ou da reacción-difusión deso outro que propunha el, que xa non me acordo. E entón, bueno, dos correos electrónicos que intercambiamos, levo só unha parte da miña resposta ás súas preguntas, que de alguna maneira, digamos, aclaran, porque, bueno, ahora teño que rectificar algo do que dixen antes. É certo, o poema actúa no territorio da incerteza, o poema actúa no territorio da intuición, da linguaxe non racional, pero o lector
e o analista e o crítico sí que teñen capacidade para intentar descifrar ou, non sei se aclarar, ou, bueno, aplicar a perspectiva racional e reflexiva sobre o que en principio parece menos reflexivo, non? É dicir, por eso existe a crítica. Entón, bueno, digo que o meu poema é unha paráfrase parcial do teu resumo, refírome ao resumo do seu, chamemos de experimento, teoría, porque era pura matemática, non? O hipotexto ou texto motivador do meu é o teu. Trátase dun referente misterioso, pois non todo o seu significado me resulta asequible. Aquí debería ter dito, nada do teu texto me resulta asequible. Hai unha certa autoironía no núcleo emotivo deste acto de escrita. Todo poema, ou polo menos a poesía que a mí máis me interesa, nace dun acto interrogativo, unha pregunta cuxa resposta resulta maiormente inabranxible. Mais adiante digo, respondo apartado a apartado a preguntas del. O poema nace dun núcleo interrogativo e medra en ondas regulares, espellos do seu ser, destinados a reflectir e a reiterar o mesmo asombro inicial das orixes. É o que algún crítico chamou coupling, non? É dicir, a reiteración de rimas, a reiteración de conceptos do mesmo campo semántico, o encadeamento de imaxes, e o poema nace dun punto intuitivo inicial e medra en espiral de unha maneira, reiterando, bueno, por lo menos algún tipo de poema, non todos funcionan así, pero os que a mí me interesan funcionan así, reiterando, diríamos, esa cerna inicial, ese núcleo inicial, mediante unha serie de mecanismos que son fónicos, sintácticos, semánticos, etc. 2. Eu descoñezo a fórmula que conseguís explicar a mecánica do poema. Porque, 3. Un poema non actúa en avance de certezas e tampouco a suposta fórmula podería actuar así. A norma natural do poema é a rotura, a quebra de toda a certeza. É dicir, que ningún poeta pretende a través do seu poema encontrar a verdade, senón en todo caso un chamado efecto de verdade ou un camiño que abra posibles interpretacións dos lectores, pero non a certeza. Mais ben, todo o contrario, saímos do poema unha vez que escrito, seguramente con máis dúbidas e máis incertezas. Nos acontece moitas veces, aquí hai varios poetas, que pasados tempos, o tempo despois de escrito un poema, cando volvemos a encontrarnos con él, dicimos, que quixen decir? Que estaba sentindo eu cando escribí isto? Que pretendía transmitir? Novas incertezas nas novas lecturas, non? Deste xeito, pretendo contrastar a mecánica da ciencia coa da arte, un fenómeno físico e a fórmula que explique frente a un poema e a correspondente lectura analítica. E no que pode coincidir a ciencia e a arte é no proceso, pero deixan de coincidir na interpretación dese proceso. Bueno, todo isto é un rollo teórico que como digo, daría para un congreso mesmo. Bueno, a intención do proxecto foi esa, é abrir esas vías de comunicación e abrir esas portas, porque de feito eles fixeronse amigos e seguiron falando moito tempo. Houve varios tándems deste proceso que se manteñen ou manteñen algún tipo de contacto. Eso xa é un resultado moi positivo deste experimento. Bueno, pois pasamos ao seguinte. Bueno, o pasamos. Bueno, si queres. Sí, porque tamén. Vale, o poema de Víctor explica un pouco o que foi o experimento, o diálogo. O de Víctor, a ver onde está aquí. Víctor non pudo vir. Bueno, outro tándem foi Víctor Vaqueiro e Murado. Miguel Murado traballa tamén con modelos. Este é un artigo de biología teórica que se titula A noción de Órmese e a teoría das relacións dose-resposta, un achegamento unificado. Bueno, a Órmese é como se define o efecto positivo dun tóxico. Sabemos que ou dun composto que a niveis altos é negativo, pero a niveis baixos é positivo. Entón, eso se modeliza con unhas curvas dose-resposta e a raíz desa lectura, dese traballo e das discusións que tiveron entre eles,
Víctor Vaqueiro o que propuxo foi unha fotografía, que era unha fotografía gran formato, donde, isto non me lembro ben onde era, non sei se era pola Costa da Morte, el manipula a imaxe adaptando a curva da montaña a unha fórmula matemática. Entón aquí é o que impón é a unha das fórmulas que utiliza Murado. Entón o que fai el é coller o traballo do científico, plasmalo na obra gráfica, na creación artística, e acompaña isto con un poema que lle chama Poema Hormético 1, que vai ler. Vale. No caso de Víctor, ademais, ese diálogo entre ciencia e arte se dá na súa propia persoa, non? Sí. Porque Víctor é licenciado en Moitos deles, algúns deles, o sea, Queipo, sí, claro. hai varios, Sendón, hai porque varios... Víctor é licenciado en química, foi profesor de matemáticas, traballa sobre temas de antropoloxía, é dicir, bueno, e na súa poesía a presencia da ciencia é relativamente frecuente, non? No centro está a virtude, postulou o filósofo enunciando un principio que 24 séculos máis tarde había continuar infortunosamente a súa rota. No centro está o equilibrio, repetirá como se desexase convencerse a si propio dunha revelación que achaba inconcebible. Mais o certo, porén, deriva inexistente e somente resulta definível como idea teórica, cerne do mundo, ponto interior do átomo, e a súa busca constitúe un camiño enfastiado entre caborcos, un deles habitado polo fero caruncho da cirrose, a proliferación do caos, e outro no que mora a cegueira, a invisibilidade do invisible. Como o quen xeroglífico, o azo e a febleza simultáneas, así o camiño vaise desdobrando e exerce a comparanza, a posibilidade de coñecemento. No centro, a relación, a comparanza, a singular virtude, o exclusivo equilibrio. Bueno, este é un poema en prosa. Sí, que fala cando eu entendo cando fala Víctor de comparanza. A ciencia sempre é un proceso dialéctico, sempre estamos confrontando o que observamos co que coñecemos, e se esa confrontación non funciona, é que algo do que coñecemos está mal e temos que volver a reinterpretalo porque non se axusta as nosas teorías ou que temos estipulado como válido dese coñecemento. Sempre é un proceso dialéctico, entendo que ese proceso de equilibrio do que fala Víctor. Bueno, pois pasamos a Navaza. Navaza o tándem o fixo con... Espera, está máis... Porque rompimos un pouco a orden, pero... Aquí está. Con Pepe Franco. Pepe Franco é un investigador do instituto que traballa con toxinas. Todos oíchedes falar das mareas vermellas, que son dinoflaxelados que producen compostos tóxicos. E o traballo que escolleu foi un traballo moi interesante. Bueno, todos son interesantes, pero este tuvo bastante repercusión porque se descubriu que un episodio de mortandade moi elevado de focas monxe na zona do Atlántico, na costa saharaui, que non sabían porque morían, pois estaba conectado cunha toxina con que elas comían moluscos ou organismos mariños contaminados con toxinas. En concreto, con unha destas toxinas, xa non recordo cal era. Bueno, isto, aquí nesta imaxe é as focas como chegaban mortas á praia, e estes son uns cromatogramas, que son sistemas de detección das toxinas nas vísceras da foca monxe, non? E, bueno, a partir desta, bueno, o título é Evidencia de derivados de saxitoxina como axentes causantes da mortalidade masiva
de focas monxe na península de Cabo Branco en 1997. A partir de aí estableceu un diálogo con Gonzalo e Gonzalo fixo un poema. E o poema, o puxeses non? No, sí, claro. Vale. É que pido perdón porque é un poema un pouco extenso demais. Cando se me propuso a cousa, eu imaginaba un texto científico máis teórico e realmente, pois, o texto co que tiven que dialogar é un texto que se aproxima moito á descripción de realidades observables e a procura das causas que as producen. De maneira que, bueno, ten que ver coas focas monxe e con ese ecorrisco de extinción da especie, de maneira que o que fixe foi un diálogo con estes textos relativos ás causas da ameaza de extinción que teñen que ver coa percepción. Un diálogo do meu texto con ese texto, e o meu texto, a súa vez, é un diálogo entre 4 persoas. Digo xa case ao principio, porque senón non me queda claro. Hai 4 informantes, aquí o texto é un texto dialéctico. O primeiro é un ex mariñeiro da Ría de Arousa, de Ribeira, de Palmeira, que se chama Manolo, que fixera a mili en Villa Cisneros, no antigo Sáhara, e conservaba unhas fotos, el vestido de soldado, e nunha das fotos vese ao fondo, no mar, unhas cabeciñas que son cabezas de focas monxe, nunha zona próxima ao lugar onde se produciu esa grande mortaldade do ano 97. O segundo dos informantes é un guía turístico tunecino que fala galego porque fora xefe de máquinas en barcos galegos, dá a súa información, a información que tengo, a que seleccionei eu acerca desa visión das focas. O terceiro é un filólogo croata de ascendencia xudaica que fala castellano do século XV, fala ladino, sefardín. E o cuarto é un grego que ten un pequeno museo de mitos do mar nunha illa do Exeo. Como están un pouco mesturados os textos e o texto é un pouco longo, pois creo que é necesaria este comentario. É un diálogo entre eles, fora do galego, que ás veces está en estilo directo, porque fala galego, os outros, como son traduccións, pois as intervencións deles son en estilo indirecto. O poema titúlase Lámina Animal, un palíndromo o título, e di así: Manuel Pazos San Pedro, natural de Palmeira, viu nascando da mili nas lombas areosas de entre os cabos Cordeiro e Branco, nas ribeiras que nos mapas do exército se chamaban dos Lobos, e xa chamara así hai máis de 5 séculos Nuno Tristán, ousado mariño portugués que deu nomes cristiáns àquela terra incógnita do litoral inhóspito do país de Aguerguer. Manolo amosa ao fano a colección de mapas, de insignias, de diplomas e de fotografías. Abril en branco e negro, poeira do deserto a encontrarse co mar, un par de inmensidades. Por trás dos uniformes, a onda conxelada como liña de escuma e ali 3 cabeciñas ou gorros de bañistas nas ermas soidades a 3 horas en coche de Dailla ou por aí. Manolo ten a voz salgada das mareas. Foramos botar piche na miserable estrada que atravesa o deserto ata a beira do mar a un paso da fronteira mauritana. De lonxe parecían mesmiño unhas mozas nadando. Fungaban como a xente, miraban para nós con ollos como a pratos, nadaban que nin viola. Munzi Abdelhamid, que foi xefe de máquinas,
e que exerce arestora como guía turístico na cidade de Esquida e telos visto a dúcias os que el chama becerros onde outro Cabo Branco nas costas de Tunisia, e que segundo os vellos proceden todos eles de dous irmáns xemelgos que alguén botara ao mar ao pouco de naceren como froito mirrado de amores pecadentos do Cadí de Bangazi cunha vaca que tiña. Mais fundaron un reino nas entrañas dos mares e tiveron 1000 fillos e libraron das serpes a ínsula de Hierba máis os portos de Libia. E hoxe aínda o día en que os seus descendentes deteñen o momento pulo natatorio e dirixen a ollada cara a Meca se escoitan que ecoa desde terra a voz do muecín. Di Nicola Vuletic, filólogo de Zadar, de remota ascendencia hispana, que o ladino do sefardís do Adriático lles dá nome de Osas, mas que é probablemente traducción do croata a Osa, medviricha, comedora de mel, que o luar deixa o mar e agabea os cantís e adéntrase nas illas a cata das colmeas. En Istria son becerros, en Susac son os vellos e son os afogados que deixaron algunha promesa sen cumplir para a xente de Rijeka, e en Pula teñen nome de Vecchio Marinaio, ou ben de Vecchio a secas, e razoa que acaso son a mesma palabra o vello e o becerro, Vétulus e Vitellus, miles de anos atrás. Vuletic ergue o vaso de raquia e fai memoria e conta ter oído que nas illas de Loxiñe, antes da filoxera, moito antes da guerra, os veciños ceibaban os seus cans polas noites porque os vellos do mar, que de vez en por viño, non subisen a furto desde a praia ás adegas. Para Giorgios Copaulos, que dirixen Mykonos un pequeno museo, eran vacas mariñas, mas cando fala delas usa un nome que apenas se distingue do usado como nome científico e son monxes tamén. Tenas visto ben veces nas ribeiras do Exeo e lembranos que gardan parentesco con seres que emerxen desde os soños como son as nereidas, sereas e titáns e que obraron portentos e fundaron estirpes poboadoras de terras e que en Leros son bois de centenaria idade que caeron ao mar nos cantís de Anatolia e que en Naxos son touros que pacen nas pradeiras dos abismos mariños e en Faros dinlles lobos que ouvean as estrelas ou ben cans en orellas ou de ollos ben abertos. De certo, os mesmos ollos que hai xa centos de lúas cataron con asombro o trapo ensanguentado das naves dos aqueos, confundindo os seus sons cos cantos doutros monstros alados semellantes que ansiaban estorbar o rumbo dos heróis. Tamén se teñen visto por aquí nestas costas, ora que xa non sei se a mesma raza ou outra, e cousa dai uns anos, certifica Manolo, vin restos dunha prea nuns cons do mar de Lira contra o sopedo pindo, atraendo interese de gaivotas e araos de robalos e bogas. E hai ali un petón que lle chaman dos lobos e non son os de terra os que lle deron nome. E contase que antano chegaban en bandadas a bañarse no Ézaro debaixo da fervenza. Fai lembranza Nicola de que tiña escoitado 1000 veces sendo neno de boca do rabino que na atroz travesía que conducía o exilio da amada Sefarad os seus antepasados, o pranto e os aloucos que salaban as bocas atraían gaivotas e focas e golfiños que escoltaban as naves como a cortexo fúnebre. E así o conta o mosaico gastado polos séculos que campa na soleira da sinagoga vella do arrabal de Desplit. Tamén lembra Manolo, evocando o asfaltado dunha estrada ningures, que en Laguera, Lagoeira, Laguera, Laguirá, pescaban sobre as ondas uns botes que imitaban os caiucos voloz e os mesmos mariñeiros lañaban o seu peixe sobre a area da praia, ante a atenta mirada das sorprendidas focas. Eu mesmo, vi sorrindo, tratei con algúns deles, e o fillo da que fora a nosa cociñeira atopeino hai 10 anos en Puerto de la Cruz, onde tiña un bazar e deu en convidarme a dátiles e a pé,
e contoume da nai que aínda lle vivía e máis do irmán pequeno que deixara as Canarias para volver á terra e entrar no Polisario. E foi precisamente en maio do 97, ao mesmo tempo dunha gran mortaldade deses lobos que din focamónse os científicos. Despregando un folleto, amosan os Georgios imaxes do museo coas paredes ornadas de gravados e estampas que ilustran a presenza dos seus monxes mariños nas páxinas de Homero, nos soños dos fenicios, nos mitos populares de egipcios e cretenses, nas lendas de 1000 povos que asomaron ao mar o rolar dos seus días. E nós recoñecemos a foto dunha estatua dunha praza de Vigo, un brasón co apelido Mariño de Lobeira e o estilo delicado da pluma de Aldrobando, e outros trazos anónimos deseñando unha escena do prolífico heroe que casou cunha vaca na numírica historia que nos contou Mugín. E di Georgios que a imaxe da tópica serea acabou por imporse sobre as outras variantes, desdebuxando o trazo das demais criaturas. Do mesmo xeito, e entre risas Nicola, al ano 18, o afán taxonomista vestiu cun uniforme clerical de moogo as osas e os mariños, os becerros e os lobos e os defuntos dos mares que regresan na sombra para beberen o viño das adegas antigas. Hai xente, di Georgio, que mira pola vida da especie que se extingue, que traballa o futuro do brillo dos seus ollos e programa labores e organiza campañas para que non pereza. E cando tal no ano 97 ocorre acaso unha catástrofe, fan soar as alarmas porque tal vez sospeitan que a morte dun daqueles é máis que un simulacro da súa propia morte, e examinan pacientes o cadáver das vítimas con precisión obsesa de experto detective e acaban descifrando o nome do asasino. Eu, en cambio, atesouro as pegadas deixadas pola que é con certeza a máis grande colonia, a que habita a memoria e os soños dos humanos desde a noite dos tempos. Se morre un deses soños, morre algo de noso e de antemán coñezo a pouta criminal, a amnesia, o esquecemento, que desata galernas na lámina das ondas e penetra nas veas do sangue compartido e derruba peiraos e asolaga cidades e arrastra cara a nada canto atopa o seu paso e onde antes houbo vida na area luminosa e todo mar de sombras e só desolación. É seguramente o menos científico dos textos que se fixeron, porque o propio texto de partida era un texto que se aproximaba a cousa de escribir. Bueno, pois, para rematar a tanda de poetas, o outro poeta que participou foi Xavier Queipo, que é tamén un organismo do Neuston, porque se sabedes que Queipo, non sei se sabedes, é médico, é biólogo, foi funcionario moitos anos da Unión Europea na Comisión de Pesca, agora está xubilado, pero é tamén escritor e poeta. Entón a proposta de Queipo foi sobre este traballo que se titula con Carmen González Sotelo, utilización da reacción en cadena de polimerasa, PCR, que se popularizou tanto na pandemia, secuenciación directa e análisis de longitude de fragmentos de restricción de ADN, de mtADN, que é ADN mitocondrial, para a identificación de especies en conservas de atún. Se usa o ADN como marcador para saber que tipo de atún está envasado na lata, porque hai fraudes, porque os precios do atún do Bonito del Norte é diferente do albacora e do yellowfin. Entón, unha técnica que se usa para control de que o que vai dentro das latas é eso. Isto se vai extraindo ADN, amplificando, e logo se establecen árbores filoxenéticos, que serían como un árbore genealóxica das diferentes especies de túnicos.
E Queipo fixo un poema que se titula Árbore de Atúns. O poema en realidade ten un texto de 5 parágrafos e en cada unha das liñas hai unha nota, ou ás veces máis dunha nota, e a nota é máis extensa ás veces que a propia liña. Bueno, non o podes ler, pero cada un leva unha nota, simplemente para que Entón, cada nota podese dar aquí, ver notas. Non, unha pantalla. Pero leo un exemplo das notas para que se vexa e despois o texto. O poema comeza dicindo: Atúns, insaciáveis becerros de auga que procuran sombras. Chamada, na chamada di. Con este texto, non, hai unha previa no título que di. Con este texto o autor non pretende exclusivamente agradar, escribir bonito, pois considera que nin a función dun artista, nin a dun científico é a de repetir fórmulas ou experimentos ata a extenuación do sentido. Investigación, desenvolvemento e innovación e máis I son tan necesarios na área das artes como na científica. Así, a modo de glosario de termos, vaise construindo un texto que pretende resumir a impresión causada polo traballo científico que lle dá a orixe. Explicación previa. Despois as notas son, xa digo, atúns, insaciáveis becerros de auga que procuran sombras. A chamada en sombras. Aquí as notas están indicadas con letras. Entón, na nota B. Era un xogo tamén na exposición, porque o interactuaba co público. Para que se entenda, despois xa leo o texto. Entón, que procuran sombras, na nota B. Os atúns nadan coa boca aberta engulindo todo o que atopan no seu camiño. Para explicar o adxetivo insaciáveis. Precisan dunha alimentación continua para conseguir a enerxía que lles permita manter a súa velocidade. O termo becerros empregas en sentido figurado, tanto polo seu tamaño, non sei que. É dicir, é comentario deste tipo. Unha nota científica de cada un dos poemas. Leo o poema, pero as propias notas forman parte do texto poético. Isto é o que me interesa. Sí, porque traballa precisamente ca linguaxe, confrontando os ideas. Leo o texto. Árbore de atúns. Atúns, insaciáveis becerros de auga que procuran sombras, navegantes co rumbo marcado polos imáns, ollos salgados destilando medo, quente no frío en rede admirável, cardumes que se mesturan con manadas de golfiños, sangue espeso atrapando metais, torpedos. Coeficiente de reparto. Cada unha destes apartados é como un título de un parágrafo. Coeficiente de reparto. Botellas de náufrago nun mar interior, tectónica de xel sobre placa, dinámica de fluidos e sistemas na complexidade do amor eléctrico, delirio de solventes e distancias percorridas, navegación nas sombras, prétema preciosa. Distancia xenética, fragmentos que bailan nun magma de agarosa, carreiras dos acíns agorafóbicos que se procuran na desolada continuidade da paisaxe en placa, matriz de igualdades ou confluencias, taxia que leva a seguir instintos errados, ruído que avanza devagar, mais que non cesa. Árbore filoxenética. Do antepasado común diverxe o fluxo no labirinto xilemático das polas. Fidelidade ata que aparece un gromo, ata que unha gaia emprende o voo lateral. Conflicto onde se presentían vidas paralelas, codia en diverxencia. Corolario. A esencia do atún, en fragmentos, repártese no xel agaroso, seguindo afinidades inauditas. Os tentáculos da medusa filtran esencias e daquela o amor ten o seu coeficiente de reparto. No xel trázanse caligramas, mais só experimentados escribas poden descifrar os códigos. Pois, bueno, como vamos xa un pouco atrasados, simplemente vou pasar as que foron, con estos eran os poetas que participaron. Logo participaron artistas plásticos,
como Miguel Vázquez, que traballou con un investigador, Antonio Figueras, que traballa en virus, entón utilizou a metáfora do virus, que é un organismo que transmite información xenética. O traballo se titula Pez cebra de Anio Reggio como modelo para estudios de vacinación contra virus de septicemia hemorráxica, son imágenes de histoloxía, e Miguel o que fai teña unha serie, isto teña un traballo feito de cerámicas que chama serie víricos, nas que introduce materiais axenos á cerámica pero que lle aportan unha información á peza. Eso usa como metáfora dos virus, que realmente os virus teñen moi mala prensa, pero os virus han servido na evolución para intercambiar material xenético e han favorecido a evolución das especies. Outro traballo é o de Miguel Planas con Manuel Sendón. Miguel Planas traballa con cabaliños de mar que os cultivamos, bueno, eu colaboraba neste proxecto tamén, en cactividade para protexer esa especie. Entón traballamos en acuarios. O traballo se titula Técnicas de identificación individual de cabaliños de mar, Hippocampus butulatus para unha correcta xestión de reproductores en cactividade, uso de collares e mostras non invasivas para análise xenética, que a partir de tomarlle un cachiño que se extraía da aleta dorsal, se extraía ADN, tamén se identificaba. O traballo de Sendón fixolle unha foto a un cabaliño de mar que levan este collar e puxo debaixo o código xenético deste individuo e nos reenvía a cría en cactividade, que reenvía o estar en prisión, reenvía a identificación, é casi como unha ficha policial isto. Nos reenvía tamén a esta identificación co código xenético de estar marcados, e digamos que traballa sobre o concepto da domesticación dunha especie, que é a primeira vez que se cultiva. O traballo de Ángel Guerra, que traballa con cefalópodos, era sobre luras xigantes, e o traballo que escolleu foi Rexistros de luras xigantes, arquiteutis, especies de arquiteutis, as SPP, no Atlántico Nordeste, e cita de 2 machos en augas da Península Ibérica. E aquí se ve unha foto, que é unha imaxe do traballo, onde están facéndolle unha disección a un arquiteuto. Entón, a partir do diálogo de Ángel Guerra con Miguel Anxo Prado, Miguel Anxo propón un cómic, fai 4 páxinas. Bueno, logo leeredes a historia, pero é dun home que pesca, bueno, aparece negociando a pesca un congrio con uns tentáculos que é supostamente o arquiteutes, e chega un investigador que o para, que este home, e lle empeza a preguntar que se hai arquiteutis por ali, que os van a investigar, que os van que todo o mundo vai a vir velos, que ese pobo vai se facer famoso. Entón, expresa moi ben, o home o mira con moitísima desconfianza, o leva para casa, teñen unha conversa, e dalle un licor café ou algo así. En algún momento di pero que color e que sabor tan particular ten este licor café, e logo remata o conto co home que vai ao mar, tira un bulto e dille moito lle gusta, porque o home este contalle o que vai pasar cando se descubre o arquiteutis, que vai vir a xente, que vai ser famoso, etc, etc, e di, moito lle gusta a xente o rebumbio, para que íamos nos vivir aquí se non quixésemos estar tranquilos? Arquiteutis. Entón, o que fai é librarse do investigador e o bota o arquiteutis. Isto o que explora é a relación da xente ca ciencia, a desconfianza que a sociedade algunhas veces ten na ciencia, algunhas veces con certo motivo. E por último, creo que é o último, porque dos que truxen como exemplo, é José Luis Garrido con Din Matamoro. José Luis Garrido traballa con pigmentos, con pigmentos de algas, que son bueno, os coñecedes as clorofilas, que son capaces de captar enerxía da luz e facer fotosíntesis.
A publicación se titula Separación rápida de clorofilas B e dos seus derivados desmetalados e desfitidados usando unha columna monolítica de sílica de CDCA8 e unha fase móvil que contén piridina, é unha metodoloxía moi precisa con un idioma moi preciso. Aquí tedes as imaxes dos compostos e aquí os picos dos cromatogramas. Bueno, o que lle fala nas conversas José Luis Adín é dos pigmentos invisibles. Edín fai un cadro enorme, porque isto tiña varios metros, 2 metros e pico, no que os pigmentos están detrás do cadro. Abre o cadro, rompe a tela, colorea por detrás da tela, e unha luz desde arriba reflicte a luz, e o que vemos aquí moi sutil, era unha obra tremendamente sutil, e non vedes aquí como unha iridiscencia, é a luz reflectida dos pigmentos que están detrás da tela. É un traballo moi sutil, a verdade, moi difícil de representar en un libro, pero moi interesante porque vai ao cerne desa idea dos pigmentos que non son visibles e que hai que velos dunha determinada maneira. Creo... ¿Es un traballo técnico ou científico? O que? A eso dedica tamén. Bueno, aí a proposta é artística, pero logo hai unha técnica detrás da arte tamén hai unhas técnicas que hai que dominar. E creo que este é o último que traballo en Manuel Vilariño, que é sobre pesquería, variación da biomasa reproductora de bacallau, Gadus morua, en relación con cambios no crecemento e variación no Fremis Cap, que é unha zona do Atlántico Norte, é un traballo de Fran Saborido. Estos son, bueno, unhas curvas de proporción de tallas e proporcións de femias. E Vilariño, non sei se, bueno, os que coñezades o traballo de Vilariño, Vilariño que lle interesa é o misterio, o que non está, digamos, aquí falamos tamén do que é intelixible ou non intelixible. Pediulle cartas náuticas a Fran donde aparecen as anotacións da pesca e el engade esas capas meténdolle a bacaloura, meténdolle o dedo que señala, aparece o misterio. Nos colle os propios científicos, porque aí está Fran, estou eu, vamos a súa casa, nos invita un día a comer e nos mete na fotografía levando estes páxaros disecados, que xa sabedes que, bueno, podes, non sei se coñeces, ten unha serie con animales, páxaros mortos, que conecta moito ca pintura, co barroco, coa representación da natureza morta, e dalle unha volta de capas superpostas que a ciencia ou algo que unha carta científica que pode ser algo realmente racional, pois engade todas as capas do irracional e do misterio. E con isto creo que está... bueno, este é de Fran Alonso, pero este é un texto en prosa, porque hubo Fran Alonso, Marisa Alexandre, Víctor Freixanes e Rosa Aneiros, que fixeron un texto en prosas. Son un relato que xa é un pouco máis complicado de expoñer, pero que na exposición se gravaron, estaban as voces e se escoitaban con auriculares. Entón, para rematar, isto foi como se presentou en Barcelona en Euroscience Open Forum, foi seleccionado. Aí había, antes de comentar a Pepe, había un premio Nobel, Roald Hoffman, que é poeta, porque leía os poemas, había unha sesión de ciencia e poesía. Falei con el, pasou a ver a exposición, interesouse moito, e eu lle dixen, cando teña o libro, mándocho. Mandeillo, e ao pouco tempo recibí unha carta da Universidade de Cornell, que teño aí unha fotocopia nesa carpeta, destas cartas manuscritas a pluma, con un papel deses de avión que ainda son de colores vermello e azul, e a abrira con sorpresa tiña unha carta de Roald Hoffman, Premio Nobel de Química, que me escribía felicitándome, a mí non, a todos, por esta proposta. Isto foi como se presentou a exposición no Museo do Mar, varias fotos,
non sei se vedes ben con luz, pero bueno, foi unha exposición moi ben montada. Foi no ano? No ano 2009. Se acompañaba a exposición, a veis, os textos en prosa iban en auriculares, se acompañaba con unha sección bibliográfica onde os diferentes autores, tanto científicos como artistas, puxemos bibliografía para que a xente consultara. Era como unha biblioteca mixta de todo o que a esa cuestión desde esas dúas aproximacións. E logo tivemos a sorte de que fose tamén seleccionado polo Instituto de Cervantes. Aí tamén en Bruxelas apoiou no Queipo. Aquí está Queipo, este é o delegado CSIC en Bruxelas, que tamén é galego, e a directora de Cervantes, que tamén é galega, en esa mafia cordial dos galegos da que falaba Torrente Ballester. Isto montouse aí no palacete que ten o Cervantes en Bruxelas. E isto logo foi tamén a Fez, que viaxamos na base eu, pasamos frente calor. Estábamos nunha, bueno, nos acompañou tamén Loans, estábamos nun riad aí maravilloso, encerrados porque era o sitio que se estaba máis fresco. Fomos a Volúbilis nun día que debía facer 40 e tantos grados, que para cruzar dun sitio a outro tiñas que pensalo. E o que é un placer indiscutible de viaxar con Gonzalo, aparte de que, bueno, sabe, é unha erudición, sabe de todo o que se poda necesitar, e que tamén en Volúbilis é capaz de ler as lápidas, as inscripcións directamente do latín, e xa te conta quen está enterrado aí, que era, que é o que facía, etc. E con isto nada máis, foi un pouco máis longo, que se contou de todo, pero